xa se sabe que o segundo fin de semana de marzo hai unha cita importantísima que non se pode faltar a ela, porque se vai a pasar moi ben, vais a tomar uns viños da nosa zona da Ribeira Sacra extraordinarios, vais a comer moi ben e vai a haber un ambiente extraordinario. E sumado ao tema dos viños tamén hai que suliñar, como casi todos os anos, que hai unha feira de oportunidades que a Asociación de Empresarios e Comerciantes pon a dispor daquela xente que queira visitalos e que poda comprar cousas a moi bo precio, e tamén unha subasta de gando frisón, que tamén é outra das características que ten este territorio. O máis importante é que se coñezan os viños, que se recoñeza o labor que se fai, a calidade que temos, e que o disfruten, sobre todo que se disfruten e que sexa unha festa na que se recoñece ese traballo que levamos facendo durante todo un ano. A sorte que temos de poder facer o que facemos, que se estaba perdendo, non a perder, a xente xoven que se involucre, que se preste a probar os viños e que se recoñeza esta labor tan importante. É un bon momento, agora que estamos empezando a comercializar esta cosecha de 2018, para ver un pouco o que van a dar de sí os viños neste ano. É a primeira oportunidade para directamente acercarse aquí á feira e probalos. As bodegas cada vez están facendo a tendencia un pouquiño a facer cousas distintas, a non só ter un viño na bodega, sino tanto tintos como brancos, pero agora xa hai experiencias de outros tipos, o sea, viños madurados en madeira, diferentes volúmenes de barricas, blancos fermentados en madeira, criados sobre elías. Temos unha gama, agora os bodegueiros estánse traballando o tema dunha forma importante. Supoño que este ano teremos alguna bodega presentará alguna primicia, como rosados, o sea, cousas que se van introducindo na zona, como non era tan habituais, pero que están aí, penso que chegaron para quedarse, non? Tiña a maioría de idade naquela data e lembrome, entre moitas anécdotas, moitas reunións que houbera, porque daquelas era tremendo o traballo que facían a xente. Eu empecé a colaborar e acórdome con Javier Méndez Otero, que foi fundador e presidente da primeira feira do viño de Chantada, un gran empresario vinícola de Vinigalicia, de Vía Romana, Javier Méndez Otero, e no seu coche íbamos recorrendo as parroquias de Chantada para invitar aos adegueiros, aos colleiteiros daquelas parroquias que ao principio eran un pouquiño escépticos, non? E teño unha referencia tremenda, porque o viño vendíase a 60 pesetas o litro na adega. Os bons viños de Nogueira, de Santiago da Riba, de San Cid, de Lincoln ou de Bresar, e o primeiro precio eran 200 pesetas a botella, os 3/4. Entón aquilo era algo que era unha referencia tremenda, que lles era un revulsivo. 23 colleiteiros chegáronse a conferir naquela primeira edición. Empezamos en plan un pouquiño de broma e tal, pero a verdade que o primeiro que pregunta a xente é cando é a cata popular. Os anos seguintes a facer a primeira vez, pois a verdade é que hai moita xente que está encantada coa cata popular e, polo tanto, xa digo, é unha cousa das que funciona, das que ten éxito e, polo tanto, pois vamos a seguir facendo porque por eso mismo. Música tradicional, charangas e música pé de rúa, que é o que demanda tamén a gran parte da xente que ven, sobre todo nova, non? Que é o 80% desta festa, desta feira, pero destacaría simplemente eso, o bon rollo que hai na carpa, o bon rollo que hai na feira en xeral.
aproveitan para visitar as viñas, aproveitan para visitar o entorno, aproveitan para facer unha visita polo románico tan especial que temos, é dicir, aproveitase como tempo para moitas cousas, non só para vir á Feira do Viño e beber viño. Temos este ano a 11ª edición da Feira de Oportunidades e Mostra de Produtos e Artesanía. E, bueno, igual que os anos pasados, pois vaise poder encontrar un pouco a mostra de produtos de aquí da zona de Chantada, bueno, que eu penso que merece a pena que a xente se achegue, de paso que ven a probar o viño, o bon viño da Ribeira Sacra, pois que probe os produtos que se fan aquí en Chantada, a Feira de Oportunidades do Comercio, que, bueno, ali podes encontrar un pouco desde roupa a calzado a uns prezos pois moi ventaxosos e, bueno, animar a xente que vai encontrar produto de calidade e a un precio moi reducido.